A Praza de Barceló será o primeiro espazo onde se van a modificar os pasos de peóns. Contará cun investimento de máis de 85.000 euros e as obras, segundo o concelleiro desta área, deberán estar rematadas neste 2017. Pero Barceló é soamente un dos 12 puntos onde o Concello deberá realizar a súa inversión co fin de facilitar o seu día a día a persoas con mobilidade reducida e preinvidentes. A Amizade fíxonos saber que hai unha serie de pasos de peóns na cidade, que non son só estes, pero que hai unha serie de pasos de peóns que presentan problemas de accesibilidade e que deberíamos correxilos. E, polo tanto, chegamos a que, non podemos abordalos todos de vez, pero sí que hai algúns que son prioritarios, que son os que aparecen neste pequeno informe así visual. E que son polos que queremos, tanto a Asociación Amizade como o Concello de Pontevedra, comezar a traballar. Dende a Asociación Amizade agradecen a colaboración do Concello con estas melloras, uns traballos imprescindibles pro seu día a día pola cidade. Lugares onde, primeiro, os criterios técnicos que había antes, pois, pola experiencia que había no seu momento, pois non eran os máis axitados posibles. Agora, pois, hai uns criterios técnicos distintos, pois xa non só por actualizar as obras como estaban para os criterios actuais, sino porque se demostrou que os que había antes non son prácticos e realmente as persoas con discapacidade visual, pois ese pavimento táctil diferenciado de botóns en todo o ancho do paso de peóns, pois lle dificulta a propia orientación, por lo tanto, hai que intentar solucionar iso. Ademais da Praza de Barceló, hai distintos puntos onde será necesario intervir nas beirarrúas e nas calzadas, como na Avenida de Bos Aires, en García Camba e en Sagasta, na Avenida de Vigo ou Eduardo Pondal. Neste caso, son desniveis de ramplas ou de xaxustes nas alturas das beirarrúas e das calzadas.